fragas con carballos, castiñeiros, bitueiros e outras especies, os invertebrados xogan un papel moi importante no mantemento do ecosistema. As faias teñen en Galicia o límite occidental da distribución da especie. A riqueza botánica das fragas galegas e da fauna a elas asociada mostran en por elas a importancia destas comunidades forestais. As treboadas do verán provocan choivas torrenciais que erosionan gravemente o solo se non está protexido polas follas e mailas raíces das árbores do bosque. Por iso, as cortas masivas e indiscriminadas das especies que forman o bosque autóctono, as choivas ácidas que o van matando lentamente e o lume que o vai queimando ferrado a ferrado e ano tras ano, arruinando a vida dos seus habitantes e deixando as pendentes cada vez con menos vexetación, converterán, non pasando moito tempo, os montes galegos nun deserto. Para que isto non aconteza, coida das árbores.